gustaría que por las mañanas non hai actividade dos feirantes e se colapsa o tráfico. Es decir, é unha das principales arterias de entrada á cidade. Entón, eso é unha das cuestións que se somete a consulta, donde realmente se quere situar todas esas barracas de feira que no momento tempo estuveron pegadas ao barbaño. ¿No? E a segunda cuestión é as distintas opcións. Como ben decía Rafa, bueno, esas contradiccións son continuas, pues un goberno que pasa con outros grupos de un día do amor ao odio, vimos que hai un paso, neste caso ao revés, do odio ao amor, non?